Saúdos de novo, xa estamos de volta para seguir analizando todo o que pasa en Compostela. Facémolo agora no preguntoiro na compaña do alcalde de Santiago, Ángel Currás. Boa noite, benvido. Boa noite, Inés. Temos que empezar falando, obviamente, pola Operación Pokémon e a súa segunda fase, a Operación Manga. Coñecíamos hoxe que a xuíza decidiu ampliar un mes máis o segredo de sumario. Como se recibe isto? Non sei se é positivo ou negativo. En que clave o interpreta vostede? Bueno, son decisións da xuíza que eu respeto, non? Supoño que considera importante seguir instruindo e buscando nova información. Pues, repito, o único que podo dicir é que respeto, aínda que, lóxicamente, sempre un desexa a máxima celeridade na xusticia, non? Por eso, eu sempre que me preguntan por isto, pido que se urxa sempre o procedimento, que se cerre a instrucción e que, desde logo, que se avance, pero, polo demais, eu non teño moito máis que decir. Digo, sobre todo, porque estamos ante un caso, bueno, como case todos a día de hoxe, nos que hai moitas filtracións, nos que, ás veces, os medios de comunicación van mesmo por diante, non, dos directamente afectados, pois pode ser contraproducente, non, neste sentido. Sí, eu fui moi claro tamén nesto. A min non me gusta enterarme antes polos medios de comunicación pois dunha situación persoal ou dunha situación de un compañeiro e que teñamos que sabela despois, non? E que non poidamos nin tan siquiera decir, oye, pois isto efectivamente é así, porque todavía non recibimos, pasou comigo recentemente. Eu creo que sí, eso hai que ter moito cuidado, hai que ser moi cuidadoso e ter en conta que eso fai daño, non? E que os medios de comunicación, como lóxico, pois buscan sempre a mellor información, pero a veces se produce daño, afecta sin duda alguna ás persoas. Hoxe tamén coñecíamos que o Concello, aínda que decisión xa do xoves pasado, que o Concello decidiu personarse na Operación Manga como perxudicado. A que responde esta decisión? Bueno, eu non estaba, precisamente, isto tivo lugar o pasado xoves, eu estaba en Madrid, foi cando tuvo lugar a actuación en Santiago e as detencións. Considerouse oportuno na Xunta de Goberno naquel momento que se persoase o Concello, non? Bueno, o Concello está defendido por unha serie de abogados e pareceu oportuno que así fose, de tal maneira que na instrucción e no procedimento pois estarán presentes. Supoño que iso permitirá tamén que o Concello, si afecta incluso a propia xestión do Concello, pois poida tomar decisións e, desde logo, coñecer na medida que permita a xuíza a actuación que se está a seguir, non? Di vostede, no caso de que afecte a xestión do Concello, supoño que se refire, pois, iso, a cando hai rexistros e demais, como os que vivimos o xoves, que, obviamente, vese alterada, non? O alterado funcionamento normal do Concello. Efectivamente, o xoves, desde primeiras horas da mañá hasta as últimas da tarde, pois, se viu alterada en algúns departamentos o traballo e a actuación do personal, iso é certo, e, bueno, de alguna maneira, quizás, eso foi o que motivou tamén que se persoase o equipo de abogados do Concello na causa en Lugo. Houbo máis rexistros dende o xoves? Que eu saiba, non. Que eu saiba, non, pero, vamos, no Concello estou seguro de que non houbo nada máis. Os traballadores municipais, por certo, ese mesmo día, pois, queixabas un pouco da falta tamén de información, non? Cara a eles, cando, pois, iso, que se atoparon con que chegaban os axentes de vixilancia aduaneira, que non tiñan eles tampouco moita información. Queixabas un pouco de falta de comunicación. Pero é que a información non a tiñamos tampouco nosotros, é dicir, como vamos a dar información se non sabemos? Cando se presentan funcionarios do Servicio de Vixilancia Aduanera nun departamento, pois os primeiros que saben desos son os que están nese departamento, pero nin o alcalde nin os concelleiros tenen outra información. Por tanto, eu sei que isto dificulta a xestión diaria cando ten lugar unha investigación deste tipo, pero, bueno, xa pasou, foi o xoves, e eu espero que isto, pois, que este toda a documentación, a parte se lle remitiu á xuíza documentación que pediu, de expedientes, xa se lle remitiu. Por tanto, eu creo que isto este suficientemente claro neste momento, non? Houbo algún tipo de conversa, de contacto cos funcionarios despois desas queixas que les expresaban, que tamén se referían, pois, iso, a que a xestión do Concello ia un pouco a ralentí, digamos? Non, é certo que cando se producen estas circunstancias, a xestión, pois, resíntese, non? Moitas veces, pero
Isto ocurriu tamén noutras ocasións, isto se supera. Creo que a concelleira de personal tivo algunha conversa precisamente con eles, e eu espero que non volva a ocurrir, eso sería unha boa noticia para todos, non? Pero desde logo sempre manifestei o desexo da máxima transparencia nestos temas, de facilitar toda a información, toda a documentación que este nas nosas mans, e ademais eu creo que é a obriga de unha administración pública, non? Ten que dar exemplo, ademais, na súa actuación, ten que dar exemplo na súa xestión. Por iso, esa transparencia é clave nun procedimento como o que se está seguindo. E, desde logo, aí, o xuzgado de Lugo ou calquer outro xuzgado terá sempre abertas as portas do Concello para dispoñer de documentación, de información e de todo o que nosotros poidamos, desde logo, aportar ao procedimento. Estamos falando dos feitos que acontecían o xoves, era o día no que era detido o concelleiro, xa ex-concelleiro Albino Vázquez Aldrei, que, como digo, presentaba a súa dimisión. Como valora vostede esa decisión, que un pouco ben obrigada tamén, non, polo Código Ético do Partido Popular? Sí, eu creo que foi unha resposta rápida do concelleiro Albino Vázquez Aldrei, unha resposta que é de agradecer e que de alguna maneira responde tamén a ese Código Ético do Partido Popular, ou haber medidas cautelares, non? Eu agradecín e agradezco non solamente esa decisión, sino o traballo co concelleiro nos últimos tempos, e desde logo desexarlle a él e a todos que isto se aclare e se resolva da mellor maneira, desde logo, para eles e para o Concello de Santiago. Non sei se vostede tivo ocasión de falar con Vázquez Aldrei. Sí, eu estuve xa en 2 ou 3 ocasións desde entonces con Vázquez Aldrei, porque aí eu asumín, aboquei as competencias de Albino, precisamente, además, pola importancia que teñen as áreas que levaba, que é a área de seguridade, a área de tráfico e a área de mobilidade. Eu falei con el por se había algunhas decisións que tomar urxentemente ou non. Tuvemos 2 ou 3 conversas, non? Pois el agora ten que resolver a súa situación e, desde logo, o desexo de que canto antes pois isto se aclare e que Albino Vázquez Aldrei, que foi un traballador no Concello, leal, desde logo, e eu teño que agradecerlle ese traballo nos últimos meses, como non pode ser de outra maneira. O exconcelleiro, nese comunicado que emitía, no que anunciaba que ia presentar a súa renuncia, pois dicía que se quería defender da mellor forma posible, porque estaba convencido da súa inocencia. Imagino que esa mensaxe tamén lle trasladaría a vostede, non? Sí, efectivamente, el me dixo que quería defenderse, que ele está convencido da súa inocencia. El estará ahora xunto co seu abogado, plantexando, lóxicamente, esa defensa. A mí me parece que era lóxico que el quixera abordar esa defensa e, además, asumir esa inocencia que eu creo que se ten que supoñer sempre e que eu demandei sempre para calquera persona imputada ou detida, non? Sempre o demandei, porque é un dereito por encima de todo a presunción de inocencia que tenemos que respetar desde calquer ámbito. Estamos a falar de Albino Vázquez Aldrei. Ese mesmo día era detido Ángel Espadas, o ex-asesor do que fora alcalde Conde Roa. As informacións que foron aparecendo publicadas, insistimos en que o caso está baixo segredo de sumario, pois apuntan a que podería estar o exconcelleiro Espadas no epicentro da trama, non, digamos. Non sei se vostede tamén tivo ocasión de falar con Espadas ou non. Non tive ocasión. Ángel Espadas está en Teixeiro, na prisión de Teixeiro, por tanto, e aparte entendo que as visitas que recibirá serán exclusivamente da familia. Non tiven ocasión de falar con el. Pero dalle algún tipo de credibilidade esta información? Bueno, sei, é certo que en medios de prensa hai información sobre determinados aspectos da xestión, pero eu non poido nin confirmalo nin desmentilo. O descoñezo neste momento, hai un segredo de sumario, e ese segredo de sumario impide non solamente coñecer todos esos aspectos, sino incluso informar de todo elo. Por tanto, eu neste momento non sei cal pode ser o motivo da detención e despois do ingreso en prisión de Ángel Espadas. Bueno, pois cas cousas que si se saben, a oposición insiste en pedir a súa dimisión. O BNG xo viña facendo dende hai semanas.
o PSOE, despois do xoves, pois tamén reclama a súa renuncia, tamén a da concelleira de Educación, Rebeca Domínguez. Os nacionalistas van máis alá, piden a dimisión de todo o equipo de goberno. Cal é a resposta? Eu creo que xa me manifestei ao respecto, non? Eu creo que non son nin os socialistas nin os nacionalistas os mellores para dar exemplos de conducta, non? Porque aí tiveron a un alcalde e a un concelleiro imputado durante moitos meses e non solamente non pediron a dimisión, sino que pediron que seguira exercendo esas funcións. Por tanto, bueno, eles en lugar de ocuparse de aportar ideas para a cidade, de xerar co equipo de goberno, bueno, pois propostas de interés para a Compostela, se dedican exclusivamente a criticar, levan centrados nas últimas semanas exclusivamente en criticar o grupo de goberno, en pedir a dimisión do grupo de goberno, e, bueno, pois mire, eu non teño moito máis que decir, sencillamente eu lles pediría, como lles pedín, que foran responsables, que se deran conta, sobre todo, e que pensasen na cidade, e que fixeran propostas e traballasen en propostas da cidade, que levamos meses sin ter propostas dos concelleiros da oposición que beneficien a cidade, senón solamente para os seus intereses persoais de cada un deles. Por certo, que Francisco Reyes dicía en rolda de prensa que lle constaba que Alberto Núñez Feijóo está traballando na posibilidade de traer 2 concelleiros non electos. Desmentiu vostede, pero onte mesmo, neste mesmo espazo de entrevistas, insistía nesa idea. Dicía que el ten esa información de que o presidente da Xunta, o presidente do PP, traballa con esa posibilidade. Mire, eso non solamente demostra unha falta de rigor e de credibilidade polo señor Reyes, sino que o que manifesta é un descoñecemento do señor Reyes, do portavoz do Grupo Socialista, da legislación. Por qué? Porque non é o presidente da Xunta quen ten que facer unha proposta dese tipo, senón o alcalde. E, además, é no marco do Concello e na Xunta de Goberno. Por tanto, iso é totalmente absurdo. Pero é unha proposta que existe aí, é unha posibilidade que existe aí e que xa quixo facer o señor Bugallo uso dela. Quixo facer uso dela. Pero que, además, o señor Caballero en Vigo tivo 3 concelleiros non electos, co Bloque Nacionalista Galego e co Grupo Socialista en Vigo. E agora teñen un. Por tanto, fíxense vostedes si esa é unha política mala para o Concello, como é que están facendo uso dela en Vigo un alcalde socialista e como é que quixo o señor Bugallo facer uso desa mesma proposta en Santiago. A Lei de Grandes Cidades permite que poida existir en Santiago hasta 3 concelleiros non electos. Pero, repito, non está sobre a mesa. E moito menos é o presidente da Xunta o que ten que facela, é o alcalde da cidade. Por tanto, é un descoñecemento do señor Reyes. Estamos xa acostumbrados non solamente a ese descoñecemento que el manifesta, senón a unha falta de credibilidade non na cidade, senón no seu propio grupo. Non ten credibilidade no propio grupo. Fíxese vostedes que solamente aparece o señor Reyes, pero non aparecen os demais concelleiros do Grupo Socialista. Non aparece ninguén, porque será... Bueno, vostede di que iso, que unha mostra de descoñecemento da legislación por parte de Francisco Reyes, e o que tamén aclaraba é que non lle parece a mellor opción, dando por feito de que, bueno, pois iso, ele está convencido de que esa é a opción que se baralla, di que non é a mellor opción, que a mellor opción é que Ángel Currás abandone o Concello e que algún dos concelleiros que están no goberno que tomen o mando, que tomen as rendas do Pazo de Raxoi. Vostede segue nas súas 13 de que... Non, eu xa manifestei ao respecto, por tanto non vou a decir nada novo, non? Pero esa posibilidade, desde logo, existe, e é unha posibilidade que, como digo, non solamente é legal, sino que o señor Bugallo quiso facer uso dela. Existe, pero vostede tampouco o ten en mente, digo tamén porque ca marcha de Albino Vázquez Aldrei, bueno, pois no goberno queda un pouco tamén coxo nese sentido, non? Incorporaranse novos concelleiros, pero obviamente con menos coñecemento a día doxe do que é o funcionamento ordinario do goberno. É posible, non? Hai un grupo de goberno que leva traballando 2 anos como tal goberno e 4 anos na oposición. Por tanto, evidentemente hai unha experiencia e hai unha formación nos últimos anos. Esa é unha posibilidade que existe. En calquer caso, pois, mañá que daremos a coñecer a estrutura do novo goberno, se verá que iso non é problema ningún, que non existe ningún problema para xestionar unha cidade e, además, xestionala dunha forma con maior eficiencia, desde logo pensando na cidade, pensando nos problemas de Compostela.
Por certo, falou con Núñez Feijóo deste asunto dos concelleiros non electos e de todo o que está a pasar en Compostela nestes días. Mire, non suelo informar das reunións que teño habitualmente, pero o señor Núñez Feijóo sabe perfectamente os problemas de Compostela e as mellores solucións que se están adoptando polo Grupo de Goberno para Compostela. Pero Núñez Feijóo recoñecía que non lle parece normal o que está a pasar en Santiago, pedía explicacións hai xa uns días, non sei se llas pediu a vostede directamente. No, mire, a mí tampouco me parece normal o que está a ocurrir en Compostela, non me parece normal, por eso desexo que canto antes pois sexa unha páxina que pasemos e que se resolva, por eso hai que pedir celeridade, hai que pedir urxencia, xusticia e que canto antes se aclaren todas estas situacións, iso é o máis importante. Pero el coñece puntualmente os problemas que temos en Compostela, as solucións que estamos buscando para Compostela e, como digo, pois mañá teremos aí unha reestruturación do goberno nas áreas que afectan e, desde logo, se verá claramente que se pensa na xestión, que se pensa na cidade e que se pensa, desde logo, en que Compostela resolva os múltiples problemas que ten, moitos deles, por certo, que terían que estar resoltos polo anterior grupo de goberno. E vostede que mañá se coñecerá esa reorganización do goberno, será mesmo antes de que tomen posesión das súas actas os dous novos concelleiros que teñen que incorporarse? Sí, bueno, un deles xa temos a acta da Xunta Electoral, por tanto tomará posesión no pleno ordinario deste mes de febreiro, e pediremos a incorporación do novo concelleiro de novo á Xunta Electoral e supoño que isto tardará en torno a 2 semanas. Supoño que non me vai adiantar por onde van ir os tiros nesa reorganización. Bueno, é unha reorganización pensada quizás menos en personas e máis na xestión. Xa comentei que penso reorientala en áreas, en áreas de goberno, en 7 grandes áreas, e sobre esas áreas, aparte de haber un concelleiro responsable de cada unha delas, pois habrá outros concelleiros que están implicados na xestión das diferentes competencias. Será máis transversal, digamos. Máis transversal, pero por outra parte, repito, pensando máis na xestión, pensando máis na eficiencia e menos quizás nas persoas. Eu creo que unha proposta coherente cunha cidade que aspira a ser unha cidade non solamente histórica, non solamente unha cidade patrimonio da humanidade, sino tamén hai que buscar unha cidade sostible desde o punto de vista económico, desde o punto de vista medioambiental, desde o punto de vista dos servizos, e por eso esas 7 grandes áreas van a definir, desde logo, a estrategia de goberno nos próximos anos. 7 grandes áreas, sobranme concelleiros do goberno? No, pero digo que cada unha desas áreas non solamente leva un concelleiro, hai algunha que sí, que pode levar un concelleiro, para outras áreas pois que van a estar 2 ou 3 concelleiros en cada unha delas. Todos os concelleiros terán dedicación exclusiva, porque era outra das incógnitas que se formulaba, que algunha das novas incorporacións o mellor non teña esa dedicación exclusiva. Non está pechado todavía este aspecto, pero non todos os concelleiros van a ter dedicación exclusiva. Efectivamente, esa posibilidade xa non se estaba dando agora. Paula Prado e Albino Vázquez Alderey, como sabe, tiñan os compromisos tanto da Parlamento de Galicia como da Diputación da Coruña. Os dous novos concelleiros que se van a incorporar terán dedicación exclusiva? Bueno, probablemente non. Probablemente non. Queda aí a incógnita. Outra das incógnitas nesta reorganización do goberno é quen vais asumir a portavocía despois da marcha de Paula Prado. Bueno, sabe vostede que nos ruxes nos corredores do Pazo de Raxoi hai, algúns nomes que soan máis que outros. Ah, sí? Sabe vostede que sí. María Pardo pode ser un dos nomes que máis escoitou? Sí, é un nome dos que ten posibilidades, sí. Pero máis posibilidades que os demais concelleiros? Ou está empadada con algunha outra... Non, hombre, sempre... Mire, hai concelleiras e concelleiros que poden desenvolver perfectamente o papel de portavoz, por tanto, eu creo que calquera, desde logo, dos 13 que hai aí, pois poden dar moito e aportar moito nesa portavocía. Bueno, pois mañá, desde alguna maneira, o desvelaremos xa definitivamente, non solamente o cargo de portavoz, son os tenientes de alcalde, son tamén os secretarios da Xunta de Goberno, en fin, son moitas máis cousas que as de portavoz na xestión diaria do Concello. Pero sabe vostede que algúns postos teñen como máis relevancia que outros, non? Sin duda. Voulle preguntar de outro xeito, ten máis opcións María Pardo
que a persoa que ahora mesmo está facendo as veces de portavoz de María Castelao? Ten opcións María Pardo, sí. Ten opcións María Pardo. Quedámonos aí, e que ás veces a vos entendedores, non, como se di, ou mañán darános a sorpresa. Pero repito que hai 13 concelleiros, todos eles, que poden facer un gran papel. Quedámonos con esa idea, alcalde. Moitísimas grazas e ata outra. Gracias, Inés. Ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Lembren que poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego e de Galicia Hoxe, tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.